Neste tutorial imos ver a solución do exercicio 9 desta unidade 3 relativa ao IVE, o Imposto sobre o Valor Engadido, do módulo de PIAC. Vale, neste exercicio pídesenos que pagamos a liquidación do IVE dos 4 trimestres con respecto a estes datos, IVE soportado e IVE repercutido. É un exercicio moi sinxelo, que pasa que, bueno, é interesante para ver un poquinho o tema de cando a liquidación sae negativa para unha empresa nos trimestres, que é iso de compensar o saldo que sae negativo. Ben, temos entón que no primeiro trimestre unha empresa ten de IVE soportado 2.500 e de IVE repercutido 1.800, vale? A base impoñible. Por lo tanto, as cotas de IVE soportado, como nos din nada, será o 21%, de 2.500 será 525 e de repercutido 378. Sabemos que a liquidación do IVE é IVE repercutido menos IVE soportado, polo tanto, neste caso serían 147 euros. Como estamos no primeiro trimestre, eses 147 euros a Axencia Tributaria non os vai devolver á empresa, senón que vai dicir, vale, tes aí 147 euros para compensar en próximas liquidacións de IVE que teñas durante o ano, que che saian positivas e que, polo tanto, terías que pagarnos, pero terás aí un peto, por así dicilo, de 147 euros para compensar con esas liquidacións positivas. Que é o que acontece no segundo trimestre. No segundo trimestre, o IVE soportado son 420 e o IVE repercutido 462, polo tanto, en teoría, a empresa tería que ingresar 42 euros. Pero que ocorre? Que como ten estes 147 a compensar, non ten que ingresar nada, senón que utiliza destes 147, 42 para compensar e non ter que ingresar nada, e polo tanto, nese peto, entre comillas, que tiña, xa lle quedarán só 105, 147 que tiña, máis 42 que acaba de utilizar nesta compensación. Ben, no terceiro trimestre ten de IVE soportado 441 e de IVE repercutido 609, polo tanto, a liquidación sei a ingresar 168. Ten que ingresar estes 168? Non. Por qué? Porque todavía ten 105 para compensar. Polo tanto, 168 menos 105 terá que ingresar só 63 euros. Así vemos como funcionan esas compensacións que permite a Axencia Tributaria nas liquidacións de IVE nos trimestres primeiro, segundo e terceiro. No cuarto, non ou non necesariamente. Vemos que no cuarto trimestre esta empresa ten de IVE soportado 399 e de repercutido 378. É dicir, que lle saen 21 a compensar. Pero neste caso sería compensar ou a devolver. É a empresa que elixe se quere que lle devolvan os cartos ou se quere deixalos para compensar en posteriores liquidacións de IVE no seguinte ano. Claro, en principio cabe pensar, home, pois que cho devolvan mellor, non? Porque mellor tes ti os cartos, vale? Hai que ver que as devolucións de IVE por parte da Axencia Tributaria tardan un moitísimo tempo, é dicir, se aquí estamos en xaneiro, pode ser que ata xuño non lle devolvan estes cartos. Entón, unha empresa que pense que no primeiro ou no segundo trimestre do seguinte ano vai ter que ingresar cartos, vai ser mellor deixar a compensar, neste caso estes 21, que llos devolvan. Aunque, evidentemente, isto sempre é elección da empresa, é dicir, a Axencia Tributaria deixa as dúas opcións, ou ben a compensar ou ben a devolver.